Despois de anunciar dende o Ministerio de Agricultura que se aprobou en Consello de Ministros o paquete lácteo entrando en vigor o día 3 do mes que ven, dende o SLG piden que non se fagan aínda obrigatorios os contratos, xa que consideran que se trata dunha decisión precipitada e errónea que afondará aínda máis na crise que sufre o sector. Eu creo que os gandeiros e as gandeiras de toda a comarca de Chantada e de toda Galicia están fartos e fartas de que lles tomen o pelo constantemente. É dicir, parece que cada vez que hai eleccións ou cada vez que hai unhas pequenas movilizacións de queixa do sector lácteo, sacan algunha medida para decir que se soluciona todo e todo sigue igual ou vai seguir peor co contrato que temos que ter firmado o día 3 de outubro, é dicir, entra en vigor a semana que ven, o mércores, se non entendo mal. Entran en vigor cando están os prezos máis baixos de non sei cantos anos, é dicir, que imos firmar un contrato a un ano cos precios que hai agora, é dicir, firmamos a ruína do sector. Segundo, non están en funcionamento as organizacións de produtores lácteos, que negocia o precio, é dicir, para que sirven eses contratos? Entonces, eu penso que os gandeiros deben saber que a administración non vai facer nada para arreglar o tema do sector, nada, porque facer o que anunciaron onte é non facer nada. Entón, con que non nos solucionemos nós mesmos a vida e sigamos presionando para que aumente o precio do leite, pois estamos perdidos, é dicir, eu penso que nos podemos olvidar. Por estes motivos, as tres forzas agrarias maioritarias convocan outra manifestación, desta vez diante da Consellería en Santiago. Dende o SLG piden que acudan todos, porque hai moito en xogo. Debemos facer o esforzo de ir alá, aínda que non haxa autobuses, porque a situación económica dos sindicatos tamén está como está, pero debemos facer o esforzo de intentar ir a Santiago, todos e todas, a maior xente posible, porque non pode ser que nos ofrezan ese paquete lácteo como a solución a nada, é dicir, é a nada. Dentro do paquete lácteo tamén vai o da distribución, é dicir, unha declaración de boas intencións da distribución. Pois, bueno, pois cumprirán o cando lle parece e cando non o cumprirán. O do contrato, eso, a maioría da xente que ten firmado un contrato xa sabe como funciona. Pois no paquete lácteo é igual de malo, pero co añadido de que vai ser obrigatorio. É dicir, a partir do día 3 de outubro que non teña contrato firmado, pode dicir a empresa que non lle recolle máis o leite. Entón temos un problema enorme, é dicir, non soluciona nada, temos un problema moitísimo máis grande.